Enviou a esa axudante unha máquina semellante a esta, un reproductor semellante a esta, e un cilindro semellante a este, onde había unha grabación coa propia voz de Edison explicando cal era este invento. O seu axudante convocou os grandes científicos, non a persoas da rúa ignorantes, senón os grandes científicos da Academia das Ciencias de París, situounos máis ou menos como estamos nos agora, puso o cilindro na máquina e reproduciu a mensaxe de Thomas Edison. Inmediatamente todos os científicos se levantaron e pensaron que aquelo era unha broma e unha tomadura de pelo. E entón a primeira pregunta que lle fixeron ao axudante de Edison era: onde está o ventrílocuo que nos quere engañar? Resulta, 100 anos despois, chocante esta situación que grandes científicos teñan esa capacidade de pensar que os están engañando. Con isto que quero transmitirlle é que este foi un invento revolucionario que a xente non se creía, porque era prácticamente imposible pensar que se podía gravar a voz e, por lo tanto, reproducir, pero efectivamente aconteceu. De seguido, o que había que cambiar era a agulla. A agulla ás veces servía para gravar e despois cambiábamos por outra agulla que sería para reproducir. Entón, o que acabamos de presenciar é un barítono que estaba cantando diante do micrófono. Había unha persoa que coas mans tentaba dicirlle máis para adiante e máis para atrás, porque evidentemente un barítono ten un golpe de voz moi grande. Esta máquina talla un surco, que sería como máis que unha espiral, unha rosca helicoidal, como un tornillo, pero grava na profundidade, así como os discos de pizarra que despois tocará Germán, gravan nos laterais, un surco e unha V, e os discos gravan nos laterais. O cilindro grava en profundidade, de tal forma que se hai un golpe de voz demasiado forte, se atascaba. E claro, non había posibilidades de volver. Sí se podía gravar en riba, pero non había posibilidades de aproveitar a grabación. Pensemos que por cada canción había que gravar un cilindro. Despois conseguiuse duplicar, despois de moitos esforzos e facer copias, pero, bueno, que era un proceso delicado. Nos o que vamos a facer aquí é algo semellante, entón eu o que lles pediría a vostedes, temos 3 minutos de grabación aproximadamente, si é que a máquina funcione, non se atasca, que ás veces tamén pasa, e o que lles pediría é facer unhas filas. Para non mezclarnos, podemos empezar por este lado de aquí,